moi boas. Díxome un amigo que quería unha flauta idéntica á do seu compañeiro, porque a do seu compañeiro lle encantou e quería unha igual. Bueno, teño que decir que das flautas que fago ninguna é igual. É dicir, todas están feitas polo mismo patrón, miden o mismo, son... Bueno, teñen lixeirezas. É dicir, non utilizo unha plantilla determinada. Todas están afinadas, todas as afino e todas están afinadas, pero cada unha ten un son distinto. Inda que o tubo da flauta se faga do mismo árbore, non é da mesma parte do árbore, non é o mesmo brazo dereito que o brazo izquierdo, son distintos, son únicos. E nunha flauta pasa igual, inda que o tubo sea idéntico, non soa igual. Mirade, os pitos, que o silbato da flauta, son todos iguales, son industriales. Son todos feitos calcaos, mallaos, por calcamonía, cada un soa distinto. Cada un soa distinto, cada pito soa distinto. Se cada pito soa distinto, sendo pitos industriais, non vai sonar as flautas distintas, cada unha soa distinta. Entón, non está nin mellor nin peor, é o gusto de quen queira a flauta. Logo será o flautista quen lle dé personalidade á flauta. Nunca vai ser a flauta que che vai a dar personalidade a ti, artista, senón que ti serás o que lle dé personalidade ao teu instrumento. Que as flautas pasa o mesmo, cada unha soa distinta. Están afinadas igual, pero unha ten un son. É normal que polo teléfono non se note tanto, pero... como cantan as jaliñas. Todas están afinadas, pero cada unha soa distinta, non pode haber unha flauta igual. Entón, se che digo, che vou facer unha flauta idéntica do teu compañeiro, che estou mentindo. Non vai ser iguales. Todas son igual, todas están afinadas. Cada flauta distinta. Pasa co hachía, pasa con todos estes instrumentos. Cada un ten a súa personalidade. Veña.